A situación industrial de Galicia neste momento é moi alarmante. Os datos coñecidos sobre a evolución da produción industrial nos últimos meses son preocupantes e a pérdida de emprego está empezando a ser dramática. Fai apenas 10 días coñecíamos estes datos. Galicia rexistra a maior caída de produción industrial coa crise de Ferroatlántica e de Alcoa, decían os medios de comunicación, cun descenso dun 11% nun ano, 5 veces máis que a media estatal. Baixan particularmente o sector da enerxía e da metalurxia un 32 e un 31%, e Galicia acumula no que vai de ano nos últimos 5 meses unha taxa de produción industrial en negativo. A principal causa desta debacle industrial é a reducción de produción das industrias electrointensivas. As consecuencias son claras e vostede coñeceas ben. En primer lugar, unha pérdida de produción de riqueza, o cal leva tamén a pérdida de ingresos por parte da Xunta de Galicia para poder facer políticas de redistribución, de renta e riqueza, pero, sobre todo, consecuencias no emprego. Esta mañán levantamos tamén con outra noticia: os traballadores galegos son os máis castigados polo SERE de todo o Estado, solamente detrás dos valencianos. Os datos concretos, que son datos de carácter público e oficial, son que 2,18 de cada 1000 traballadores e traballadoras galegas están afectados por un ERE desde que comezou 2019, é dicir, o doble que o ano pasado por estas datas. Solamente en Alcoa son 375 empregados, en Ferroatlántica 550, en Isobat 76, en Poligal Extintivos 112. Isto provoca, como vostede sabe, angustia nos traballadores e desesperación nas súas familias, que non saben se van poder pagar as facturas a final de mes, se van a poder pagar a hipoteca ou o aluguer do piso ou se van a poder sacar adiante as súas fillas e fillos. É dicir, un verdadeiro drama social. Actualmente existe incerteza sobre se vai haber o comprador ou non para Alcoa e acabamos de coñecer, e faltan aínda detalles, sobre a venta de Ferroatlántica a TPG, que é un fondo de investimento de enerxía, non de ferroaliaxes, co cal parece que o seu único interese son as centrais hidroeléctricas e non a produción industrial no noso país. A pregunta que nos tiñamos para facer hoxe era que fai o Goberno da Xunta, pero xa durante estes días o propio conselleiro afirmou que estaba o Goberno da Xunta á expectativa, particularmente nesta operación, de a ver que pasaba. Nos pensamos, e con nós os traballadores e traballadoras, que a función dun goberno, como vostedes, non é simplemente estar á expectativa, senón tamén tomar a iniciativa. Tomar a iniciativa política, que para nós significa, no caso de Ferroatlántica, enviar unha mensaxe clara de que se van a cumplir todos os términos da concesión acordados no seu día e que foron recordados nunha sentencia do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia do ano 96, tamén ca viabilidade da industria vinculada tamén á produción hidroeléctrica e, en segundo lugar, en relación á Alcoa, exercer as competencias en materia de industria e buscar posibles compradores, tal e como está facendo o Goberno asturiano. Isto recordáronllelo os representantes dos traballadores a vostedes mesmos na manifestación do sábado na Coruña. Había representantes do Partido Popular e os representantes dos e das traballadoras recordaron iso precisamente, a actitude activa, proactiva do Goberno asturiano a busca de compradores nos mercados e nas empresas a nivel internacional, algo que podría estar facendo perfectamente a Xunta de Galicia. En segundo lugar, exercer a iniciativa política tamén para que desde o Estado se regule o sector de tal maneira que se acabe co oligopolio eléctrico que está encarecendo tanto a produción das electrointensivas e, de paso, pero non solamente lateralmente, sino principalmente tamén, que acaben coa estafa no recibo da luz que as familias sofren e os consumidores sofren a final de mes. Entón, a pregunta era clara: que estaban facendo? Contestou no Consello esta semana esta expectativa e nos pedimoslle que, aparte desta expectativa, tomen a iniciativa, exixindo aquí, mandando unha mensaxe clara de cumplimento das condicións ao novo comprador de Ferroatlántica, exercendo as competencias en materia de industria, buscando compradores para Alcoa e, en terceiro lugar, iniciativa política para que desde Galicia se insten solucións para a regulación do mercado eléctrico que abaraten o recibo da luz das familias e tamén das empresas electrointensivas. Moitas gracias. Dar unha serie de datos que son oficiais, son públicos e son coñecidos por todo o mundo. A evolución desde o ano 2008 a que vostede se acaba de referir non pode impedirlle a vostede ver cal é a evolución no que vai de ano e cal é o cambio de tendencia que está sufrindo a industria galega, particularmente a industria electrointensiva. Os datos son claros: a baixada do índice de produción industrial é un 11,4% fronte a un 2% da media estatal. Pois a ver como vai ben a industria se cae a produción industrial. Hai cousas que son evidentes e, polo tanto, vostede debería implicarse nunha solución, polo menos esa situación, para evitar que a tendencia siga por aí. 5 meses seguidos de tasa negativa entendemos que non son para mostrar satisfacción e, polo tanto, para poñerse máis obra tamén para que isto seña diferente. Tamén os datos dos ERES. Aos traballadores e as traballadoras que están afectados, os que lle falei agora mesmo,
eles non viven dos datos de 2008, nin dos datos de 2009, nin dos anos seguintes. Viven da situación actual, que é unha situación preocupante. Por lo tanto, nós lles pedimos proactividade neste xeito. E con relación á ferroatlántica, cabería recordar unha cousa, que a vinculación entre o salto eléctrico e a produción industrial e o mantemento da industria na Costa da Morte non é solamente o mantemento formal dunha fábrica, senón tamén o mantemento dos postos de traballo. Durante os últimos 20 anos se produciu un 41% de pérdida de emprego na Costa da Morte. Formalmente se mantén a actividade, pero con menos traballadores. A nós non nos gustaría que a nova empresa, que non ten, parece, ningún tipo de dedicación a ese ámbito industrial, solamente o ámbito enerxético, se quedase cun forno que simbólicamente botase un pouco de fume, pero que non tuvese prácticamente traballadores, a diferencia do que sucedía estes anos. Por lo tanto, lles pedimos que se impliquen. Pensamos, señor presidente, que vostede perde unha oportunidade aquí agora e ten aínda unha quenda para poder comprometerse na defensa da industria do noso país, tanto da electrointensiva como da industria xeral. E ten competencias no ámbito autonómico. No ámbito da ferroalección, o que lle estamos comentando, ese compromiso con mantemento do emprego e tamén para poder facer política ca enerxía derivada dos saltos eléctricos, a posibilidade da recuperación das concesións hidroeléctricas caducadas ou por caducar. Teñen vostedes posibilidades, algunhas, como xa foron anunciadas aquí onte, se producirán a medio prazo ou no longo prazo, pero é o momento agora de establecer as condicións legais e técnicas para poder establecer unha axencia pública ou unha empresa pública de enerxía de saltos hidráulicos do noso país. E iso podría ser algo dentro do ámbito competencial da Xunta de Galicia. Poderían tamén vostedes comprometerse no ámbito das iniciativas do conxunto do Estado, aínda que señan competencia do Estado, instalas desde aquí, ben desde esta Cámara, ben desde o seu Goberno, para a creación da tarifa AREN, que, como sabe, supón unha modificación nas condicións das subastas eléctricas que xa se produce en Francia, que foi avalada pola Unión Europea e que supón un abaratamento prácticamente a mitade do custe do megavatio hora. Isto faría viable a industria electrointensiva do noso país, do mantemento dos postos de traballo e, polo tanto, da creación de riqueza. Teñen vostedes oportunidade de comprometerse. Fago agora nesta quenda de réplica. Moitas gracias. Gracias, señor Villares.